Buenos días, presidente, señora Paz. A San Francisco de Asís encantabanlle os paxaros, pero non as gaivotas. Non lle fe que as gaivotas non lle gustaban. O que unha vergoña é que un goberno serio coa que está caendo lle adiquen 4,5 millóns de euros do seu orzamento a promocionar exactamente isto. Unha auténtica vergoña. Señora conselleira, agradecemos que este presente é o único membro deste goberno que está aquí e, por tanto, Alternativa Galega, cando menos, recoñece que vostede semella que formalmente mantén interese polas emendas que vemos a defender na sección cuarta. Vaya por diante, señora conselleira, que Alternativa Galega de Esquerda define este orzamento como orzamento para o saqueo do público. E vou a explicar. Están presentando unha proposta política que ten no seu frontispicio a clarividencia de planificar a chegada ou arrase, como xa están facendo, do público en todos os sectores en o que, como xa lle dixen en outra ocasión, a estrategia da destrucción de emprego é a ferramenta necesaria para consolidar ese modelo que vostedes teñen a ben defender. Por que saquean o público? Pois moi sinxelo, porque así o din os seus orzamentos. Saquean o público con unha intención clara, sobre todo, de restringir, de reducir, de recortar, de saquear áreas importantísimas do público do noso país. Para falar claro, dende o quinquenio Feijóo, no sumatorio dos recortes que vostedes levan defendendo, vemos como a sanidade, que sería algo fundamental en tempos de crise para un país, pois está sendo saqueada nunha reducción neste quinquenio de 396,5 millóns de euros. Sería unha reducción do 10% en termos nominais, pero é unha reducción do 21%, señora conselleira, en termos reais. Para falar da educación, que sería outro dos factores fundamentais en tempos de crise para cohesionar socialmente o noso país, pois neste quinquenio Feijóo a reducción achégase a máis de 357 millóns de euros. Unha reducción do 15% nominal, do 26% en termos reais. E para falar clarino, temos unha ferramenta, esa que chegou a dicir o señor Feijóo, que se declaraba incompetente, non o digo eu, dixo eu, non tiña competencias para crear emprego, pois vostede aquí supoño que se sentira moi orgullosa, porque efectivamente as políticas activas, as políticas de promoción de emprego, redúcense neste orzamento un 56%. No quinquenio Feijóo levamos exactamente 238 millóns de euros, pero non solamente eso, é que, como ben sabe vostede, algunhas das dos programas das políticas activas de emprego chegan a reducirse ata un 80%. Por tanto, señora conselleira, están saqueando o público de maneira deliberada. A súa estrategia é destruir emprego e a súa estrategia é inhibirse nas políticas activas de emprego. Como xa lle dixen, como di o Banco de España, precisan un exército, un batallón de desempregados e desempregadas aí fora para efectivamente facer o que queren facer, empobrecernos, convertirnos en chaps, en escoria e finalmente, efectivamente, como di eufemísticamente, practicar a devaluación interna. E aí, como di o Banco de España, claro que o Partido Popular, a súa reforma laboral, está tendo éxito, non na creación de emprego, está tendo éxito na baixada brutal dos salarios deste país. Pero non solamente eso, e que unha partida fundamental en tempos de crise, como é a partida de vivenda, supoño que será consciente de que levamos no noso país máis de 10.000 desafizamentos no quinquenio Feijóo, supoño que coñece, levamos nestes días asistindo a paralización de desafizamentos por familias e persoas que aínda no día de hoxe non teñen solventado o seu problema dun teito no que poder vivir, e vostedes, nesta grandeza que lles caracteriza, resulta que reducen neste quinquenio Feijóo o orzamento adicado a vivenda
Ribeira nun 85%. Unha barbaridade, señora consellera. Nunca ninguén na historia da democracia do noso país atreveuse a tanto. Atacan o público, saquean o público mesmo a través desa rede grosera de financiación irregular do Partido Popular para entregarlo directamente a eses amigos seus, a eses clientes que teñen, que sin lugar a dúbidas son os bancos. Efectivamente, outro sinal de identidade destes orzamentos é que é un orzamento pensado para favorecer as élites dos bancos, os amigos do señor Feijóo, os amigos do señor de Guindos, os amigos sinvergüenzas que fixeron que neste país hoxe esteamos pagando a débeda, a morte de máis de 9.000 millóns de euros que temos enterrados en Nova Galicia Banco. E efectivamente, de maneira grosera, hoxe vostedes van a consumar a socialización de perdas dese instrumento financiero que se chama Nova Galicia Banco. Saqueo do público. E efectivamente, que pasa na sección cuarta deste orzamento? Bueno, pues pasan cousas bastante interesantes, bastante interesantes. Xa falou a compañera Paz de San Francisco de Asís, pero eu vou falar de outras cousas. Este é un orzamento tamén que sitúa no seu frontispicio a guerra contra a cultura do noso povo. Si non, señora conselleira, non se pode entender como desaparece ou se reduce nun 50% a partir ao programa 432 que, como ben sabe vostede, adícase ao fomento do audiovisual galego. Pero non somente eso, é que algo relevantísimo para Galicia, para facer, para consolidar a igualdade dos dereitos culturais como o que ten a ver co Centro Galego de Artes Escénicas, como sabe, a partida desaparece. É dicir que vostedes teñen vontade política de neutralizar, por dicilo entre aspas, un centro que ata agora viña desenvolvendo funcións importantes para o noso país. Pero non somente eso, o programa 312C, un programa adicado ás políticas migratorias, supoñemos que son os pobres do mundo, os nadies de Eduardo Galeano, non teñen importancia, non valen nada, son pobres, míseros. Que máis dá, señora conselleira? Entón, vostedes, neste contexto de crise, estafa, de moito rendimento para algúns, pois efectivamente atrévense a reducir as políticas migratorias un millón de euros nun orzamento que xa ven acumulando un recorte dos anos pasados. E tamén, nun elemento fundamental, polo menos para nós, o que ven a ser isto que se fala da fenda digital, ¿no?, que é un problema importante segundo os informes que se teñen expedido no conxunto das medias estatais en o que Galicia atópase na cola no emprego das TICs e, por suposto, no uso de os recursos as tecnologías digitais, pois efectivamente, sin ningún problema, vostedes recortan neste orzamento 6 millóns de euros. Ese sí, hai unha parte que vostedes non tocan. Partido Popular, publicidades e propaganda. Efectivamente, esas partidas quedan como estaban o ano pasado, sin recortes, porque semella que unha prioridade nestes tempos de crise, nestes tempos nos que superamos os 270.000 persoas en desemprego, no que temos máis de 350.000 persoas demandantes de emprego, no que temos 90.000 fogares nos que todos os seus membros están en desemprego, no que tan só o 37% das persoas en desemprego teñen cobertura social, no que hai máis de 650.000 persoas pobres, pobres, os ninguén, os nadie de Eduardo Galeano, nos que os nosos nenos e nenas xa pasan fame, o 26% son pobres. Eu non sei que país vive Pedro Puy, dende logo semella que neste non, porque insisto, xa nos están indicando dese factor de risco da pobreza nos nenos e nenas do noso país. Pois vostedes centralizan ou priorizan efectivamente a partida que ten a ver con PP, publicidade e propaganda. Ben, que fai Alternativa Galega de Esquerda nesta proposta de emendas? Pois mover máis de 12 millóns de euros
no que se chaman as emendas transversales. Teño que dicirte tamén que neste informe que hoxe salientaba a señora Paz, efectivamente, hai datos moi curiosos, e que esta crise está sendo empregada para que os que son ricos se fagan realmente ricos e os que son pobres cada vez señan moito máis pobre. E non é casual que entre as comunidades na que concentramos número de ricos e ricas, efectivamente, aí sí que Galicia aparece no cuarto lugar. Un dato, tanto menos, chamativo. Pero non solamente eso, tamén te quero dar outro dato. É dicir, a súa política de austeridade é esa que te permite, por exemplo, en Agadir, ter a 20 traballadores e traballadoras despedidas, cobrando, percibindo a súa retribución. Obviamente, o despido foi cualificado como nulo, faltaría máis, pero, pois, parece que ese o seu exercicio de rigor e de austeridade que os teñen na casa sin facer exactamente nada. Esa é a política do Partido Popular, a da austeridade. En Agadir temos un bo exemplo. Decíalle que movemos enmendas, ou sea, gastos, por máis de 12 millóns de euros. De que as detraemos? Bueno, pois, efectivamente, de onde podemos. E de onde podemos? Pois desas partidas que refliten gastos que nestes tempos son fluctuarios, como poden ser a publicidade, as partidas adicadas a outros gastos ou mesmo tamén a empresas que presten servicios e mesmo tamén, efectivamente, a atencións protocolarias. Que defendemos? Pois defendemos, en primeiro lugar, o apoio a través dun plan para o audiovisual galego, porque se hai unha industria, por unha banda, como motor económico importante no noso país, sin dúbida debería de ser, efectivamente, o sector do audiovisual. Pero non solamente do punto de vista industrial e dende o punto de vista da creación de emprego, señora conselleira, senón que vostede coñecerá ben que o audiovisual galego foi, ata da hora, dende logo, un punto de arranque na producción propia galega importantísimo no conxunto do Estado. E, dende logo, só por unha cuestión de accesos aos dereitos culturais, pero mesmo tamén de normalización da cultura galega, mesmo tamén da normalización da nosa lingua, sería importantísimo que a Xunta de Galicia tivera a ben de coidar especificamente este sector. Por tanto, decíalle que entendemos que deben dedicarse 579.000 euros ao plan de promoción do audiovisual galego. Nesta mesma línea, entendemos que hai que fomentar tamén o cinema a través dos nosos concellos. Consignamos unha partida de 250.000 euros. E tamén partidas que teñen a ver e que detraemos da propia Antega, que sufre unha pequena reducción neste orzamento, pois cuestións que entendemos importantes para a difusión ou a promoción do software libre, este mantra do que sempre falan en todos os orzamentos e que nunca consuman, nunca consuman, nunca se produce. Por tanto, situamos unha partida dirixida directamente aos concellos do noso país dun millón de euros para o desenvolvemento do software libre. Non llevo a falar dese ranking das fendas digitais e mesmo dos informes recentes da fenda digital de xénero nas mulleres do noso país. Non llevo a falar de iso porque seguro que consellera o coñece perfectamente. Tamén o que ten relación co plan de desenvolvemento das aulas CEN, implementamos as partidas consignadas en 900.000 euros. A emigración, os pobres do mundo, semella que non teñen importancia para vostede, e como xa fixéramos o ano pasado, pedimos o incremento nun plan público de sanidade á emigración de 1.700.000 euros xustamente para atender dentro público a estas persoas. E tamén incorporamos dúas partidas, unha dun millón de euros destinada a políticas activas na sensibilización das políticas migratorias e tamén partidas vencelladas as axudas participadas no asociacionismo da emigración. Efectivamente, partidas adicadas á banda larga no rural é un outro mantra máis deste Parlamento e tamén, finalmente, partidas que teñen a ver con o deporte,
base e o deporte feminino. E o deporte que debe partir dende os barrios, máis de 2 millóns de euros consignados para esta realidade. Volvo a dicir que hai un dato gravísimo no noso país e que máis do 80% dos rapaces e rapazas de Galicia non practican, non teñen ninguna práctica deportiva saudable. Por tanto, vostede coincidirá comigo que, sumando isto aos datos que hai sobre problemas específicos como a obesidade e outros, dende logo, colocan a Galicia nunha situación de risco. En definitiva, señora conselleira, son os orzamentos pagos a quedo, no que efectivamente, como sinalan algúns economistas e unha economista que citou en unha ocasión o señor Puy, Napoleón, efectivamente, fixéronse donos do control do proceso político os bancos, os amigos de Feijó. Estamos recortando, estamos causando dor para que outros engorden por o sufrimento alleo, por o sufrimento dos máis, da xente traballadora deste país.